Bueno, vexamos. Aquí o que estamos vendo é un ecosistema. Aquí temos o ecosistema. E que é iso? Bueno, pois todos os seres vivos que habitan aquí. Aquí temos un cervo, un xabarí, aves rapaces. Temos árbores, cos arbustos, a erva, etc. Todos os seres vivos que habitan estos ecosistemas acuáticos, estos hábitats acuáticos, perdón. Entón, ecosistema é o conxunto das especies, as relacións que teñen entre elas, e o lugar no que habitan. É dicir, o espacio físico que están habitando, que isto é unha zona pues, de piñeiral, coas súas charquiñas, isto parece aquí un regato, con esta topografía en concreto, topografía e o relevo, de acordo? Entón, eso é o ecosistema. Entón, o ecosistema está formado por biotopo. E que é o biotopo? Pois, o lugar físico que habitan. Por tanto, aquí nesta imaxe que temos aquí, sacaron dela todos os seres vivos que aparecían no, na imaxe do ecosistema. Por qué? Porque o biotopo é o espacio físico, coas condicións físico-químicas, e o relevo, é dicir, a topografía do sitio. Aquí nesta ilustración, vese claramente, realmente deberán ter sacado tamén estas matogueiras que temos por aquí, porque formarían parte dos seres vivos. Entonces, o biotopo é a parte no viva, é dicir, os parámetros físicos e químicos, como poden ser a temperatura, as precipitacións, o vento, o tipo de solo, si é area, si é rocha, si é solo orgánico, etc. A radiación que chega desde o sol, ¿de acordo? Todo eso sería o biotopo. É dicir, non consideramos aquí os seres vivos. Sin embargo, biocenose, que pois biocenose, en esta ilustración que vemos aquí, claramente vemos a un montón de seres vivos que aparecían arriba. Aquí temos o xabaril, que estaba antes aquí. Aquí temos o cervo, que estaba aquí. Aquí temos esta águia culebreira. Son todos os seres vivos que habitan un ecosistema e as relacións que teñen entre eles. Que quere decir isto? Esta águia cómese a serpe. Esta ave de rapiña cómese outras aves e probablemente ratiños que haberá por aquí entre a erva. Esta erva, de acordo, é comida pois, polos herbívoros que habitan o ecosistema, como este cervo, ou froitos que haxa por aquí, pois serán comidos tamén pois, polo xabaril. Este piñeiral que vemos aquí, pois será o refuxio onde se pousarán e dormirán pois, estas aves, de acordo? E será o sitio onde tamén teña refuxio pois, o cervo e a sombra deste piñeiral pois, se producirá a erva que temos aquí, que será comida polo herbívoro, etc. Es decir, todas as relacións que hai entre estos seres vivos forman parte da biocenose. E cada un dos seres vivos que habitan en este ecosistema formarán parte da biocenose. Por tanto, biocenose e biotopo forman parte do ecosistema.